Mirade ben esta imaxe, contade ben porque é difícil de creer. 1, 2, 3, 4 e 5 añiños. Tamén a superovella aí que é a mamá destes años. 5 años nun só parto, Cunha ovella para que traiga 3, Rocío, xa lle costa ben. 1 ou 2, pero 3, pero aquí falamos de 5, E falamos desta campeoa que está en Lalín, que acaba de traer. Aparte, mira que bonitos son, por favor, son que están todos fermosísimos. preciosos. O dono desta ovella chamase Cholo. Cholo digue, Rocío, que o papá destes añiños é un carneiro xa un pouco vello. O carneiro está vello, pero di Cholo, mira, tanto ovella que é maravillosa como carneiro cumpriron, pero de vez, mira por aí, por favor, 5 años, O carneiro máis vello non está, Xa vos lo digo eu, porque para sacar esos 5 años tan fermosos ten que estar a pleno rendemento. Falamos de 3 machos e 2 femias. Claro, que esta ovella é dunha calidade suprema, é unha linaxe que é para coidala ben, porque xa neste parto tivo 5, pero é que no anterior xa tivo 4. Así que, claro, os veciños están abaraiados e Cholo ainda moito máis. Cholo dixo, teño que coidar ben desta ovelliña. Claro que Cholo antes adicábase ao sector inmobiliario. Agora cría ovellas. El xa dio pasei do boom inmobiliario ao boom ovino. E a mamá? 1, 2, 3, 4, 5 años, Cholo. 5 anos, xusto. Oye, ti tes mérito, pero que non ten mérito é aquí a compañeira, Cholo, cando descubristes que naceran os años? O martes á mañá, cando cheguei. O sea, que pariu só. Esta sola. Estaba sola aí, cas outras e parou a soliña. Temos que bautizalos. Aí por bautizos. A ver, son 5, voulle poñer nome de reporteiros de Hora Galega. Da gallega, poñe nome a cada un. A ver, este que parece así larpeiro, este voulle chamar Adrián. Ese dali, que é moi espelido, voulle chamar Duarte. Esa así bonitiña, María. Aquela outra así noviña, Alba. Esa dali, Yaiza. E talle dando de mamar, pero hai que botar unha man, non? Non, mas vai unha axudiña. Este é Guillín. Guillín, teño demasiados nomes de reporteros para 5 años. Vente, Guillín, ven. Vamos. Oiche, pero dáse moito xeito, Cholo? E ahora de vello toca o traballo todo. Porque ti non tiñas nada que ver co mundo da gandeiría nin nada. A miña era a construcción. Sei a traballo de ovellas. Bun inmobiliario non, pero bun ovino sí que houve. Ves como son? Os aniños que pa 5 non son tan pequenos, non? A ovella non ten nome. A vou chamar Lorena, como a directora do programa. A ver, Lorena, tes bo traballo, Tes bo traballo con tanto. Cholo, ese é o pai das criaturas. Pai das criaturas, anda festillado todo. Menudo papuchi que se cadrou. E teñen boa compaña, aquí tedes de todo. De todo. Pero tamén salen así Tamén a unha chea. A familia é grande, entón ten que comer. Oi, pois está interesante, Está interesado o porco. Hombre, mira que está na ventana aí para mirar. Mira ben. Está interesado. Si, é algo inaudito. É algo inaudito. A ver, vou intentar coller alguna man. A ver, ti quen eres logo? Duarte, a ver, que eres falangueiro. Oi, che que facer unha foto de familia aí, Claro, que falle. A ver, foto de familia, sorri, Cholo.